O responsable da Xunta en materia agraria asegurou que no reparto deses 110 millóns de euros a prioridade é atender as explotacións con máis dificultades financeiras. O feito de axilizar pagamentos, o feito a plans de mellora da explotación e o feito de incluir explotacións que estaban excluídas destas axudas porque non tiñan cuota suficiente, incluílas agora e pagar eses expedientes atende precisamente a aquelas explotacións que teñen máis dificultades financieras porque son as que fixeron os investimentos, de modo que este é un aspecto que penso que ten importancia para o sector, posto que se ven o conxunto do sector está atravesando unha situación complicada, os que máis dificultades teñen son lóxicamente aqueles que están endebedados porque fixeron investimento nos últimos meses, nos últimos anos. Tamén se axilizarán os pagos dos plans de incorporación de mozos. Así, comprometéronse a abonar antes do 20 de xullo os 18,6 millóns de euros a máis de 1.100 explotacións. Ademais, cambian a convocatoria das axudas para que poidan solicitar o anticipo do 50% da axuda unha vez lle sexa concedida. Que unha vez que recaiga sobre as solicitudes unha resolución favorable, ao día seguinte poidan solicitar o pago do 50% da axuda concedida. Para elo deberán presentar un aval do 110% da axuda aprobada. Por outra banda, Medio Rural deu tamén orde de transferencia de máis de 21 millóns de euros a case 30.500 titulares de explotacións cárnicas como anticipo do pagamento único da PAC.